Nada. Beche checa. Bueno, eu son Ramiro Roca Pintor. Vivo aquí en San Salvador. Eu antes era carpinteiro, ebanista, facía muebles, facía, traballaba na construcción, tuve un accidente na mão e tal. Dedico-me a parra, teño maceiras, Claudia, se ali hai figos, hai pereiras. Antiguamente dedicábame moito a eses xuegos porque non tiñemos outra cousa. Os 16 anos non podíamos entrar nunha taberna. Íamos a buscar as chapas para xogar as chapas. E o dueño da taberna, pois, botábanos fora. Tiñemos o río, o campo de fútbol, e os xuegos, o trompo, a billarda, a rá. Había cantidad de xuegos impresionantes, todos bonitos. A veces xogábamos unha copiña feita de pau ou calquer cousa, un detalle. Pero era por aquello de participar. Pero éramos uns artistas correndo porque nin fumábamos, nin vivíamos. Bueno, non tiñamos cartos tampouco. Eu no que era un artista era en coller a billarda. Como xogaba algo de porteiro, collía as billardas moi fácil, no aire. Aplaudíamos amigos, eu era o que quería. Eu sempre fui unha persona que me gustaron moitos aplausos. O tía Pedras, eso xa, pero había verdadeiros profesionales, que desde aquí aí, acima desse, algún un jorrión, ¡bum! Liquidaba como nada. Pero claro, non se podía, porque viña o municipal, veña, denuncias, o rapaz castigado, bueno, non deixaba ir á escola, cosas así. O que non nos gustaba era o catecismo non nos gustaba. Entón, teme como funcionan os carritos que temos de coas rodas esas. Antes poñíamos as rodas de ferro, pero deixábamos como condenados, Pero íbamos dous ou tres no carrito e non pasaba absolutamente nada, Porque sabíamos caer. Éramos como de goma, uns verdadeiros artistas no carrito. Inclinábamonos como nas motos, como fan os profesionales das motos, e non pasaba absolutamente nada. E, bueno, algo que se grava, pero pola tarde xa iba pa casa, e viña outra vez a xugar, e non pasaba nada. Se queren ver como funcionan estas xuegos populares, veñan ver ali ás 4:30, ali a plaza do Instituto, donde les mostrarei como funcionan os artilugios esos todos. Hola, chamo-me Lucía e son de primeiro B da ESO e vou vos explicar como se xogarra. Cada xogador colle 5 pellos e lanza só unha distancia máis ou menos de 3 metros. Se o meten a ra, son 200 puntos. Se vai por aquí e cae son 150. 20 e aquí 40. 40 e aquí 80. Xustamente sería aquí. Hola, eu son Tamara de primeiro B. Este xogo que estamos xogando é o xogo do aro e consiste nun aro de ferro cunha guía. Temos que ir impulsando ca guía para que o aro rode. E antigamente xogábase que cunha llanta de bicicleta cun pau dobrado de ferro. Facían concursos cun itinerario e tiñan que facelo no menor tempo posible. Xa te podes ir preparando, vas a ser aplastado por unha miniatura perversa. Carallo, por de Belourí. Outra vez xera. Oi, Eu son Vicente, vou en terceiro, teño 8 anos e voulle dar unha explicación a estos de como se tira o trompo de verdade de la buena. Cada día o trompo non me cago na cuna. Ponga a ver como se leu ben. Non se di eso. Que? Non se di eso. Que non se di eso. Logo se dilo. Outras palabras máis bonitas. Que teu pai ni diga nada, Aí vai, olla. Se lle dá ahora non valía, Lata! Hola, son Camilo. Este xogo que estamos facendo aquí é o xogo da lata. Este xogo foi inventado aquí en Melide, na festa do San Caralampio, xa hai moito tempo. A ver, preparaos! A ver, lata! O xogo comeza cando a xente dilata e os dous que están aos dos extremos tiran da corda e salen os discos disparados. Quen lle dé gana o xogo. 3, 2, 1. Lata! Lata! Lata!